Bo día a todos e a todas. Damosles a benvida a este ciclo de faladoiros con elas explorando o futuro para conmemorar a celebración do Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia que tivo lugar o pasado 11 de febreiro. Esta primeira sesión será con Susana Ladra. Susana é enxeñeira e doutora en Informática e graduada en Matemáticas, profesora titular na Facultade de Informática, investigadora do CITIC, adxunta de transferencia na Universidade da Coruña e vicepresidenta do Colexio Profesional de Enxeñería Informática de Galicia. Recordamosles que ao final da sesión abriremos uns pequenos minutos para que poidades facer preguntas a Susana e, Susana, non vou a facerte perder máis tempo, así que benvida e douche paso a que poidas presentarte ti. Benvida. Hola, bo día, benvidos tamén a todos os que estades vendo esta retransmisión. Moitísimas gracias polo convite para participar neste faladoiro.
bueno, eu, como ven, me presentaron, son Susana Ladra. Perdonade que estou, como podedes notar na voz, xa recuperándome un proceso de afonía, pero hoxe conseguín... Onte a xente me ría de min porque dicía, bueno, a ver como falas mañá no faladoiro, pero bueno, recuperei o suficiente para poder presentarme un pouco ante vos e contar a miña experiencia un pouco para que vexades, bueno, ao que me dedico, ao apasionante da miña profesión, bueno, que poidades facerme as preguntas que queirades, se estades aí conectados e tedes algunha inquedanza, non? Preparei unha pequenísima presentación que vou compartir, a ver se podo facelo rapidamente para poder presentarme, bueno, con este soporte multimedia. Vou aquí compartir pantalla e creo que esta. Moi ben. Bueno, como digo, preparei isto para presentarme, porque, bueno, como vedes a foto que está aí un pouco máis antiga, non actualicei a foto, pero, bueno, gustábame porque véseme nun entorno natural de relaxación, eso tamén a veces é importante, non? Quen son? Bueno, son Susana, son enxeñeira e doutora en informática, tamén son graduada en matemáticas, agora mesmo estou de profesora titular na Universidade da Coruña, e son investigadora do CITIC, do Centro de Investigación en Tecnoloxías de Información e de Comunicación, aquí tamén na Coruña. Bueno, tive unha serie de cargos ao longo da miña trayectoria profesional na Universidade da Coruña. Fun primeiro vicedecana de Organización Académica, fun, por exemplo, coordinadora Erasmus para facilitar a mobilidade entre estudantes da Facultade de Informática, que é onde eu imparto clases. Tamén fun directora do Campus Innova, que era un campus que intentaba, que intenta bueno, motivar, promover todo o que é a docencia, investigación, transferencia no ámbito da innovación tecnolóxica e tamén na innovación nas ramas científicos sociais e humanidades, principalmente enfocadas na tecnoloxía. Actualmente son adxunta de transferencia na Vicerreitoría de Investigación e Transferencia, que é a persona que intenta, no, trasladar á sociedade todo o coñecemento que hai na universidade. É dicir, non, eu non o fago, pero sí intento promocionar esa transferencia, de forma que poño en contacto os investigadores que tan ben o fan nas universidades e que fan bueno, unha labor impresionante de desenvolvemento tecnolóxico, pois que eses desenvolvementos tan bueno, importantes que se fan dentro da universidade non se queden na universidade, senón que poidan transferirse á sociedade e que se podan usar nas empresas, que na sociedade en xeral, no que é unha labor que eu creo que é importantísima, que o coñecemento, todo o coñecemento que temos na universidade, que se crea moitas veces na universidade, que se crea moito, pois non quede aí, senón que poida chegar á sociedade e, bueno, facer un ben común. Por suposto, non todo o coñecemento que se fai, que se investiga na universidade se pode aplicar directamente na actualidade. Algúnas das investigacións son investigacións básicas que requiren moitos anos para que ao final teñan a aplicabilidade final ou que incluso se descubra para que se pode utilizar, senón que é unha investigación básica, pero hai outra investigación que sí se pode trasladar á sociedade moito máis directamente. Entón, bueno, pois eu neste posto intento fomentar isto, coñecer as necesidades que existen na sociedade para buscar dentro da universidade quen está a facer este tipo de cousas e poder axudar, non, a ese problema da sociedade, pois a ter unha solución mellor. Tamén son coordinadora do programa STEM Batch na universidade, non sei se coñecedes este programa STEM Batch, pero é un programa moi interesante que xa leva pois polo menos 4 ou 5 anos posta en marcha, empezou no curso 2018-2019, que
Existen institutos, centros de secundaria que se animan a participar neste programa STEM-Batch, que é un pouco coordinado pola Consellería de Educación, para presentar que é a investigación ao estudantado e que algúns estudantes, os que se animen, poden facer proxectos de investigación moi iniciais, de contacto, de inicio á investigación, en colaboración coa universidade, de forma que alumnado de secundaria, de primeiro e segundo de secundaria, forman grupos ou de forma individual, realizan proxectos de investigación ao longo dun curso, normalmente, que son dirixidos por un profesor ou varios profesores da universidade e profesores do profesorado do centro de secundaria, pois nunha temática que lles interesa. Eu estou intentando coordinar todo iso na universidade de forma que ao profesorado da universidade lles pido que oferten proxectos interesantes que os estudantes de bacharelato que irán realizar e logo asigno esos proxectos ao estudantado de secundaria que quere facer esos proxectos, monitorizo que todo funcione ben e que ao final fagan as defensas e todo iso. É unha labor moi interesante porque de verdade creo que é importante achegar o que se fai nas universidades, a investigación que se fai nas universidades ao estudantado. Creo que hai moitísimo descoñecemento do que é a investigación e incluso moitas profesións, e desta forma os estudantes de bacharelato podedes coñecer que se fai nalgúnas carreiras, porque ao mellor os apuntades a un proxecto dirixido por profesorado da escola, por exemplo, de camiños, canais e portos, sobre augas residuais, non? E decides, pero como? Eu non sabía que esa carreira servía para ese tipo de cousas, non? Entón, é unha forma tamén de coñecer o que son as carreiras e que se pode facer unha vez que curses a unha carreira. Eso, por exemplo, sirve para adiantar, que xa o comentarei, para adiantar que hai moitísimo descoñecemento do que son as carreiras, en particular das enxeñarías, en concreto, na que eu me dedico, que é a enxeñería informática, porque a xente non sabe o que fan os enxeñeiros ou enxeñeiras en informática. Pensa que estamos a cacharrear cos ordenadores, e iso non é nada real. Entón, desta forma, podedes, se algún está dubidando de participar neste programa STEM-Batch, pois é unha forma de adiantarse un pouco e saber o que se pode facer grazas a estudar unha carreira, non? Aínda así, se non podedes formar parte deste bacharelato STEM-Batch porque o vosso centro non é, ou porque, credes que non estades a mellor, no momento para facer isto. Eu recomendo a todo o mundo o que pode facer, pero por alguna razón non podedes facer. Sí que recomendo que botedes un vistazo aos proxectos ofertados por este programa, porque así podedes ver a cantidade de cousas fantásticas que se poden facer desde diferentes carreiras que ao mellor non tiñades nin idea. Entón, unha forma tamén de coñecer a que se pode dedicar despois de estudar unha carreira. Todo isto, tamén poño aí divulgadora principiante, vale? Intento tamén explicar o que fago eu, o que se fai na enxeñería informática, nas ciencias da computación, en diferentes charlas ou talleres, obradoiros ou incluso na radio, vale? Colaboro de forma asidua no programa Efervescencia, por exemplo, da Radio Galega, para comentar aspectos relacionados coa informática e investigación, explicando conceptos ou novidades ou, cousas que se escoitan nas noticias, intento dar a explicación de por que funciona a tecnoloxía, como funciona a tecnoloxía que está detrás desas noticias. Por exemplo, foi moi importante cando saiu
GPT, pois explicar como funciona ChatGPT. Cando foi, pois, por exemplo, temas de ciberseguridade, pois explicar como funciona por detrás. Intentar explicar de forma sinxela, con palabras que poidades entender todos aqueles que non estades, bueno, que non teñan esos coñecementos avanzados, profundos que se poden obter cursando a carreira de Enxeñería Informática. Pero, bueno, esta non son todo o que eu son, non? Por suposto, a miña profesión non marca toda a miña vida, eu son moitas cousas máis que pasan fora das aulas, fora dos edificios nos que traballo, pois en concreto poño aí, eu son muller, teño 39 anos, son nai, que iso tamén me condiciona moito o meu tempo, actualmente dunha nena e dun neno de 8 e 6 anos, fun árbitro de baloncesto, vale? Durante 11 anos, ata que me quedei embarazada, o que tamén condicionou toda a miña vida persoal durante unha época moi grande. Son actualmente vicepresidenta do Colexio Profesional de Enxeñería Informática de Galicia, colexio que intenta, bueno, pois, promocionar moitísimo a nosa profesión, dar a coñecer todo o que facemos, poñer en valor todo o que se fai nesta profesión que é tan importante hoxe en día. Ninguén dúbida, creo, hoxe en día que a informática está detrás de todo o que facemos. É moi importante pois que realmente estes sistemas informáticos que nos rodean estean ben deseñados e que haxa, pois, bueno, unha responsabilidade detrás de todos eles, e só se consigue regulando un pouco estas profesións e que non poida facer estes sistemas calquera, senón alguén que realmente sepa o que fai, non? E que, bueno, pois poida dar esa información transparente, facer estes sistemas xustos, igualitarios, etc. Por suposto, estou moi comprometida co fomento de vocacións femininas no ámbito STEM, en particular na parte da enxeñería. Como digo eu, pois ninguén pode elixir libremente unha profesión se non ten o coñecemento sobre ela. Entón, o que máis me interesa a mí é explicar que se pode facer nestas enxeñerías, porque, como digo, hai moitísimo descoñecemento e ninguén vai elixir unha carreira se non sabe o que é. Por suposto, as carreiras que se imparten, bueno, as disciplinas que se imparten no bacharelato, pois máis ou menos toda a xente sabe o que é, ou as disciplinas que son tan amplamente conocidas. Pero outras disciplinas que son máis difíciles de acceder ao que é o seu ámbito profesional. Entón, é moi difícil saber, pero que fai realmente un enxeñeiro ou enxeñeira agrónomo ou de camiños, canais, portos, ou unha enxeñería informática ou industrial. Bueno, pois, como digo, eu creo que hai moitísimo descoñecemento, ese descoñecemento fai que moitísimas persoas, moitísimos rapaces, moitísimas rapazas non escollan esta carreira e, por tanto, bueno, eu son unha firme defensora de que non é verdade que hoxe en día os nenos e as nenas escollan libremente as carreiras. É dicir, eso creo que non é verdade, porque, como digo, falta moitísima información. E, polo tanto, eu poño o meu grao de area, por así dicilo, intentando explicar, por exemplo, neste caso, que eu fago para que vexades que se pode facer. Por suposto, un caso sobre outros moitos, teredes moitísimos faladoiros estes días para saber que fan outras persoas que se dedican a estes ámbitos, pero eu poño o meu grao de area para explicar que fago eu, que vexades que non estou abrindo ordenadores, que a miña profesión é moi apaixoante e, por suposto, eu a recomendo a calquera, además que fai moita necesidade de xente que traballe. Entón, non só que animar as rapazas, por suposto, a todos, a rapazas, sempre facemos fincapé nas rapazas porque a porcentaxe de matriculadas na Facultade de Informática é moi baixo. Además, é moi baixo, máis baixo que, por exemplo, que cando eu entrei. Polo tanto, é unha cuestión que
que non é porque as rapazas non lle gusten estas cousas, senón que, bueno, pois agora hai a mellor unha moda ou que sexa que fai que por alguna circunstancia pois non se animen, pero dende logo pois como vedes é posible facer unha carreira neste ámbito, sendo muller, sendo moitas cousas alrededor, pasando ben, con unha satisfacción grande de poder aportar á sociedade as solucións que podemos aportar desde a enxeñería informática. Bueno, son membro de diferentes asociacións de investigación, bueno, non paro. O que digo é que non paro e sempre me animo a estar aí cando me piden, non? Isto un pouco o que son. Ahora quería simplemente explicar como cheguei aí, non? Dunha forma, bueno, un pouco rápida, non vou aburriros, pero basicamente, bueno, nací en Santiago de Compostela no ano 84, xusto, bueno, vos que a maioría sodes moi xóvenes non o recordaredes, pero a mellor hai alguén máis adulto por aí que recordará o furacán Hortensia, pois eu nací xusto no día do furacán Hortensia. Estiven pois ata que rematei os meus estudos de bacharelato en Santiago. Nese momento trasladeime a Coruña, que é onde estou agora, e xa levo máis da metade da miña vida, primeiro a estudar, bueno, porque a Facultade de Informática da Coruña é unha facultade de referencia, non? Foi un pouco a que elixín para estudar os meus estudos, porque, bueno, ten unha historia importante e grande, podes estudar, bueno, todas as aos itinerarios da enxeñería informática que queres, bueno, tamén por sair un pouco da casa, que eu creo que tamén a veces é bo, non? E desde ali estou, pero bueno, non estiven parada, como digo. Estiven facendo diferentes estadías, bueno, en 2006, por exemplo, bueno, empezou a miña trayectoria investigadora para así dicilo, aquí marquei no 2003, porque xusto en segundo de carreira fun ao meu primeiro congreso de investigación, un pouco invitada por unha profesora universitaria, porque empecé a colaborar con ela en temas de investigación no verán de segundo ano de carreira, non? E despois dese verán, pois, fun ao meu primeiro congreso de investigación. Eu creo que é importante pois establecer pronto, non? Pois unha relación incluso co profesorado, xa co programa STEM xa sería fantástico, porque se realmente che gusta a investigación como é o meu caso, pois xa podes empezar incluso con pouco ao rato, como vedes, eu empecé xa en segundo de carreira, non? Despois, en 2006, no penúltimo ano da carreira, conseguí unha bolsa de investigación do CSIC, fun ao Instituto de Investigación e Inteligencia Artificial en Barcelona a facer unha estadía de 3 meses, en donde tamén traballei en temas de investigación e inteligencia artificial. Bueno, é importante tamén moverse, ver outros sitios, non estar sempre no mesmo sitio para aprender, non? Eu creo que iso é moi interesante. Logo, fixen unha estadía de investigación en Chile de 5 meses e medio, xa enmarcada na miña tese de doutoramento. Aquí xa tiña rematado os meus estudos de enxeñería, o que sería, bueno, o grau máis o mestrado. Empecé a miña tese de doutoramento, estive en Chile. Bueno, ao final eu fixen unha tese de doutoramento dirixida por un investigador de Chile, unha investigadora da Universidade da Coruña, que, como digo, para min é importantísimo bueno, ver outras formas de traballar en outros sitios do mundo, non? En concreto, en Chile, pois, é un dos investigadores máis importantes da miña área, que é a xestión de datos, por así decirlo, a representación compacta e compresión de datos, e aprendín moitísimo ali. Gracias a esta investigación, fun tamén a congresos por todo o mundo. Por exemplo, estiven en Singapur, presentei nun dos mellores congresos do mundo en recuperación de información o meu traballo de fin de carreira, que realmente foi xa o primeiro artigo importante que tiven dentro da miña tese, non? Estiven de estadía en Helsinki 3 meses, despois xa rematada a tese de doutoramento estiven en Canadá,
2 meses en Waterloo. Estiven tamén en congresos, pois, por exemplo, en Estados Unidos, logo fixen outra estadía en Chile en 2014, estiven en Alemanha, pois tamén en Bélxica en 2016, estiven volvín despois en 2022 a Chile. Como ves, Chile é unha parte importante da miña historia, porque, bueno, sigo ese contacto co profesor que me dirixiu a tese, que investiguei tanto con ele, con moitísima xente ali en Chile, vale? Entón, como vedes, aquí teño só unhas marcas poucas de congresos, recorrínme moitísimos máis espazos da xeografía mundial. Bueno, e iso tamén foi gracias a miña profesión, non? Entón, como vedes, estive en contacto con moitísima xente, fixen unha rede, non? De contactos, de viaxes que me enchiu profesionalmente, persoalmente, que creo que grazas pois a dedicarme a isto, non? Gracias a dedicarme a isto, que creo que é moi importante, non? Ese contacto coas persoas, algo que, por desgraza, a veces últimamente se está a perder co teletraballo, que a xente non se move tanto, non? Eu creo que o contacto persoal e profesional con persoas de todo o mundo, de diferentes culturas, diferentes formas de traballar, é importantísimo. Eu recomendo-vos encarecidamente, fagades o que fagades, que viaxedes, que esteades en contacto con diferentes culturas, formas de ser, etc. Se podes facer un Erasmus durante a vosa os estudos universitarios, facédeo. Se podedes moveros por traballo, a coñecer, obviamente todo isto, como vedes, eu antes do 2015 movinme moitísimo, despois de 2015 xa foi máis complicado, tive unha pequena mobilidade aí en 2016, bueno, precisamente este que marco aquí en Bruselas, porque tive un proxecto europeo, tive que ir ali a facer reunións de coordinación, pero era moi difícil moverse cando xa tiña fillos, non? Logo, pois, retomei o ano, hai 2 anos, fun no verán, en agosto, cando en teoría estaba de vacaciones, porque foi a forma de poder ir eu durante 10 días a Chile a seguir traballando con eses contactos, porque unha vez que se ten fillos, sobre todo fillos pequenos, é moi difícil xa a mobilidade, a conciliación, etc. Pero, bueno, agora que xa van crecendo, se poderá retomar esa mobilidade. Entonces, aproveitade cando non tedes, esas cargas, non? Familiares, porque é moi reconfortante, enriquece moitísimo. Eu creo que eu son quen son grazas a todos estes movementos e contactos persoais, non? Logo, que máis podo contar así brevemente, porque o faladoiro estaba pensado para ser curto, xa tampouco quero falar moito, non? Pero eu dedico moitísimo a traballar sobre Big Data, vale? Que non sei se coñecedes o concepto de Big Data, pero basicamente intentar lidiar con a explosión de datos que existen actualmente hoxe en día, datos que non só son, que hai moitísimos, que é un pouco que parece reflexar a palabra Big Data, ou Big Data, non? Non só que son moitísimos, que ten un gran volumen de datos, senón que ademais se xeran a unha velocidade moi grande e ten unha variedade de formatos moi grande. Por exemplo, en internet, pois hai vídeos, audios, texto, imaxes, pois todo iso fai que esteamos ante un conxunto de datos moi difícil de procesar, traballar, etc. Que ademais teñen problemas de veracidade, é dicir, a veces hai datos falsos ou erróneos, a veces intencionadamente, ou outras veces sen intención, pero que dificultan sacar o valor, que esa é, ao final, a palabra chave, non? O valor que se pode obter deses datos, non? Isto se coñece como as 5 Vs, non? Entonces, no meu traballo lidio moitas veces con estes temas, non? Traballar con unha gran cantidade de datos,
que se producen a gran velocidade, de diferentes formatos, pero que se os procesas ben, podes obter un grande valor que pode ser interesante pois, para obter coñecemento. Vale? Por suposto, hai moitísimas máis dificultades, pois que ás veces son vulnerables, volátiles, etc. Pero o importante é que a partir destes datos, desta gran cantidad de datos, se os procesamos podemos ter información, se os conectamos coñecemento, e se reflexionamos ben, obtemos a sabiduría que é tan importante para poder, por exemplo, tomar decisións efectivas con estes datos. Non? Sempre digo que o importante realmente non é o Big Data, senón pois, os datos vos que permiten facer a toma de decisión correcta. Entón, bueno, traballar nesta pirámide de información perdón, é o que traballo. Este Big Data se pode traballar con grandes enxambres de ordenadores, por así decirlo, clusters, servidores. Por exemplo, pois seguramente tendes visitado grandes sitios con que existen moitísimos ordenadores, ou tamén, ou de forma paralela, se pode traballar intentando representar todos estes datos de unha forma máis comprimidas, explotando todos os patróns de datos, a repetitividade, as redundancias que teñen os datos, porque son moi redundantes normalmente. Entonces, a miña área de traballo é esa segunda. Tamén traballamos con grandes servidores de datos, pero sobre todo intentamos reducir esa cantidad de datos grazas a explotar esas redundancias. Por que facemos eso? Ademais, poño unha caixiña aí de que estou comprimindo, esa caixiña é verde. Por que? Por que a represento como verde? Porque apostamos por esa alternativa porque creemos que é máis ecolóxicamente, sostible, eficiente, é moito mellor traballar con poucos datos, que eso se pode facer en ordenadores máis baratos, convencionais, de uso común, e que non contaminan tanto que grandes clústeres. Entón, bueno, esta é a nosa idea e o que intentamos facer, ir hacia o que se denomina algoritmos verdes. Os algoritmos verdes que teñen en conta o uso enerxético, o consumo enerxético, e intentar apostar por ir a unha informática máis sostible, máis verde, que creo que hoxe en día é moi importante. Bueno, tamén traballamos con outras disciplinas, vale? Aquí teño un pouco unha imaxe de o que se pode facer. Un pode investigar só nunha disciplina, pode investigar en ámbitos que tocan diferentes disciplinas, pero sen realmente traballar conxuntamente con esas outras disciplinas, pero nos intentamos ir hacia a interdisciplinaridade de que varias persoas de diferentes disciplinas traballen conxuntamente. E iso tamén traballamos, por exemplo, traballando no que é na bioinformática, vale? Traballamos tamén con biólogos, microbiólogos, genetistas, estadísticos, diferentes disciplinas para intentar resolver problemas do ámbito da bioloxía desde o punto de vista informático a informática. Vale? Entón, por exemplo, traballamos en obter secuencias de ADN, ensamblando xenomas, alineando xenomas. Por exemplo, traballamos moitísimo no ámbito do coronavirus para ver as diferentes variantes que había do virus en función dos xenomas dos virus que encontrábamos nas aguas residuais. E ao final, grazas á nosa incursión como enxeñeros informáticos nestas disciplinas, pois pasamos de laboratorios fundamentalmente basados en hipóteses que eran moi difíciles de contrarrestar e que había que traballar moito no wet lab, o que se di, pois nos laboratorios con pipetas e con bata, e actualmente, grazas a isto, se incorpora de forma, como digo, complementaria e moitas veces maioritaria as investigaciones baseadas en datos, vale? O que sería dry lab, grazas ao uso da computación nestas disciplinas, pois na bioloxía, na química, etc. Entón, aportamos moitísimo nestas disciplinas para mellorar a todo o que son as análises e incluso a xeración de hipótesis e a
bueno, verificación destas hipótesis. Entón, bueno, desde a ciencia e a enxeñería de datos podemos traballar en moitísimos problemas que ou ben poden xerar diñeiro porque, bueno, grazas á explotación de todos estes datos melloran pois, negocios, etc., ou xeran mellores decisións en investigación ou o que sexa. Simplemente quero rematar, non, a miña exposición e dar logo turno de preguntas dicindo que bueno, este ámbito de explotar datos, acordados da pirámide poblacional que había, que a partir de datos podemos obtener sabiduría, que, bueno, un pouco esta, o que sería a profesión de científico de datos ou enxeñeiro de datos especialista en análise de datos, pois foi considerada como unha das profesións máis sexys do século XXI, unha das máis remuneradas, porque realmente, bueno, pois é moi interesante todo o que se pode extraer da información que existe nos datos que nos rodean. Esa información pode ser moi útil, como digo, pois para tomar mellores decisións ou incluso, bueno, pois en diferentes disciplinas, pois en bioloxía, para obter mellores resultados, en medicina para analizar melloras e diagnosticar mellor, en química para obter formulacións mellores, etc. Pois todo se pode facer, moito desto se pode facer grazas ao análise de datos e da información que están nos datos e na información que nos rodea. Que problema encontramos hoxe? Pois o que os comentaba ao principio de todo, pois que non hai igualdade na forza de traballo, por así decirlo, na xente que traballa en estes ámbitos. Aquí vedes, por exemplo, unha gráfica na que se ve a porcentaxe de mulleres perdade, a porcentaxe de mulleres que estudan na Universidade en Galicia, que ronda un 50%, as de enxeñería non informática, que ronda un 30%, perdón, a enxeñería informática que é menor a un 20%, vale? Claro, isto é un problema. Por qué? Porque, primeiro, non hai suficientes persoas para traballar en todo o que se necesita. Hoxe en día hai moitísima demanda de profesionais da enxeñería informática e hai moitísimos postos sen cubrir. Entón, hai moitísimas mulleres que non se apuntan a informática e necesitaríamos esa xente, non? Pero non só é por iso, senón porque se necesita diversidade na tecnoloxía. Os sistemas informáticos que se desenvolven é importantísimo que se fagan desde diferentes puntos de vista. Entón, é necesario que se incorporen aos equipos de desenvolvemento xente de todas as perspectivas, puntos de vista, en xénero, orixe, cultura, idade, etc. Debería haber unha representación grande para que todos os puntos de vista estivesen recollidos para facer sistemas informáticos moito mellores, máis cercanos ás persoas, porque ao final os sistemas informáticos os usan as persoas. Aquí é un exemplo moi básico de un sistema informático que non está ben deseñado. Pois, por exemplo, Google Translate, non? Tan famoso, tan usado, que se lle pos un texto, por exemplo, en húngaro, onde o pronome feminino e masculino é o mesmo, e o traduces ao inglés, pois hai uns sesgos de xénero increíbles. Unha mesma persoa que podría facer todo, de repente, el ou ela, en función do que fai. Ela é bonita, el é intelixente, el lee, ela lava os platos, el construe, ela cose, ela cociña, ela cría o fillo ou filla, e, como vedes, perpetúa uns estereotipos de xénero que non debería. Eu poño un párrafo sobre unha persoa e debería ser a mesma persoa que fai todo, e non ser el ou ela en función do que fai, non? A verdade é que isto é un problema, porque reproduce os sesgos de xénero que está, bueno, en documentos de internet, etc., pero que ninguén no equipo de desenvolvemento viu que podría ser un problema, non? Agora se intenta facer unha traducción menos sesgada, pero aínda así existen problemas. Ou no recoñecemento de voz. Os sistemas de recoñecemento de voz
funcionan peor para os homes que para as mulleres. Por qué? Bueno, pois porque moitos dos desenvolvedores son homes, traballan cos seus casos de exemplo, etc., e non están ben entrenados, e seguramente se houvese máis mulleres traballando nestes equipos, nestes sistemas de recoñecemento de voz, pois non sacarían ao mercado un sistema que non recoñece a súa propia voz, non? Entón, bueno, é importante introducir, non? Ou nos mesmos chatbots, ChatGPT. Eu preguntei que se inventase un científico nun caso home ou nun caso muller, e o que describira, e, bueno, pois o home líder mundial no seu ámbito, traballou por todos os lados do mundo, en cambio, a muller pois traballou só en España, e, bueno, pois é importante, pero non moito, non? Entón, todos estes sesgos son importantes, hai que corrixilos, non pode ser que ante unha mesma instrucción, solo por ser home ou muller, cambien tan radicalmente os perfils, non? Entón, entender estes sesgos, que non só son sesgos de xénero, tamén de cultura. Por exemplo, pois eu se lle pido a Copilot unha lista de 10 persoas interesantes, artistas, dame sempre homes da mesma época, do mesmo sitio. En cambio, bueno, agora, se o pedides, por exemplo, ChatGPT, xa teñen solucionado, xa incorporan diversidade tanto de orixe, como de xénero, como de idade, etc. Que iso é importante, porque a diversidade non só é unha cuestión de xustiza social, senón tamén unha fonte de innovación e avance científico. Se non incorporamos todas as perspectivas da sociedade nos desenvolvementos que facemos, non podemos avanzar. E, por tanto, é tan importante incorporar a mulleres ás forzas de traballo STEM, por así dicilo, primeiro porque é importante incorporar todos os que, obviamente, sin forzar, non? Eu non digo que se a quen non lle gusta que o faga. Primeiro, non te pode gustar algo que non coñeces, eso é o que teño claro. Entón, o primeiro é divulgar que é o que podemos facer, e despois animar dicindo que é máis que posible unha carreira exitosa neste ámbito, sen deixar ir atrás outras afinidades e outros gustos que teñas, é dicir, non tens que dedicar a túa vida e non vais girar só a túa vida ao redor do teu traballo, é dicir, podes conservar toda a túa vida ao redor, aumentar incluso gracias ao traballo, pero desde logo mantela, e dedicarte a unha profesión como estas de forma totalmente exitosa. Eso está ao alcance de todos vos, eu animo, porque, bueno, eu recoñezo que a mí me apaixoa a miña profesión, e sobre todo a facilidade, por exemplo, de dedicarte ao que máis te gusta. A min, gústame, por exemplo, agora teño un estudante de doutoramento que lle encanta a música, pois está a traballar con datos musicais, traballando con partituras, intentando extraer información das partituras, estructurarla, procesarla mellor, etc. Entón, a informática pode aplicarse a todo para mellorar calquer problema da sociedade, da vida, por tanto, por iso é tan interesante, vale? Entón, eu animo a todos a que coñezades, polo menos, esta disciplina, e animar, unha vez que coñecedes, vos parece que vos gusta, que animar a todos vos, a rapaces e a rapazas, porque é unha disciplina apaixoante, que non deixa indiferente a nadie, que transforma a vida das persoas e pode ser moi útil para construir a sociedade futura. Actualmente estamos deseñando o futuro, a informática está detrás de toda esta construcción do futuro. Eu só pido que se sades partícipes, parte desa sociedade, dese deseño, non só espectadores, senón que teñades a interese de formar parte do deseño, sobre todo que o fagades desde un punto de vista ético, xusto, igualitario, etc. Iso é posible gracias á incorporación de todos os puntos de vista na profesión. E nada, era un pouco o que quería dicir. Non sei se hai algunha pregunta por aí ou podo comentar algo que queirades. Moitas grazas, Susana. A verdade é que dá gusto falar con alguén que teña tanta paixón, non? Polo seu traballo e polo que fai, non? Que parece que moitas veces se converte xa en algo máis persoal que en propio traballo, non? Do que disfrutades.
E nada, comezamos coa quenda de preguntas e a ver se alguén dos que está de espectadores se anima a lanzar algunha pregunta, aínda que, bueno, como está dirixido a colexios e demais, igual lle é máis complicado e nada, recordamos de todas formas que queda gravada a sesión. E por si alguén está plantexando algunha cuestión, Susana, vou eu a facerche algunha reflexión do que foche comentando, non? Mentras lle damos uns minutos de cortesía. E bueno, pareceme bastante curioso, non? Ese avance científico do que falas, da diversidade no desenvolvemento, non? Que xa non é a nivel de xénero, efectivamente, senón, bueno, de moitas máis cuestións, non? E crees que estes sesgos que hai, non? Como, por exemplo, indicabas coa inteligencia artificial e demais, pode que agora sexan como máis evidentes, non? Que ao mellor fai anos, pois polo tipo de tecnoloxías que había, pois non se palpaban, non? E agora, efectivamente, cos exemplos de chatbot que facías, igual podemos ser máis conscientes, non? Eu, de feito, probando unha IA de xeración de imaxes, puñalle termos tamén xerais de un contexto científico ou tecnolóxico e sempre aparecía un rapaz, non? E tiñas que especificarlle, ponme a unha nena de entre 10 e 15 anos, bueno, como que teis que ser moi explícito. Entón, crees que con estas novas tecnoloxías que, como ben dices, estamos deseñando de cara ao futuro, crees que poden favorecer, aínda que agora estén sendo negativas, non? Porque estamos mirando que hai moitísimos sesgos. Crees que poden ser positivas para que, bueno, a xente empece a ser máis consciente e non só unha cuestión, efectivamente, pois iso de xénero, senón pois de culturas e de moitos aspectos, non? Sí, eu falaba por exemplo, de xénero, pero culturas, podes poñer boda, por exemplo, nestes programas de xeración de imaxes, vaiche proporcionar unha imaxe dunha boda occidental, tradicional, e nunca che vai a proporcionar unha, pois, de outras culturas. Ou, por exemplo, de acentos, non? Os recoñecedores de voz teñen moitísimas dificultades, por exemplo, para recoñecer acentos diferentes. Hai un vídeo moi gracioso de un rapaz irlandés, creo que é, ou escocés, creo que é irlandés, que non era, pedíalle a Siri, creo que era, que puxese un recordatorio, e era incapaz que Siri lle entendese, porque a forma de dicir a palabra pois non correspondía co estándar, por así decirlo en inglés, non? Entón, aí nós, como galegos, por exemplo, pois tamén temos moito que aportar para dotar, non, pois a estas inteligencias artificiais de pois a nosa cultura galega, textos, voz, hai un proxecto, do proxecto Nós, de intentar incorporar voces galegas, non, a inteligencia artificial para que nos poida recoñecer mellor, non? Pero sí, efectivamente, es decir, grazas, non sei se dicir grazas, pero a estas inteligencias artificiais que aprenderon con moitísimos datos que existen en Internet, somos conscientes da cantidade de sesgos que existen nestes sistemas, porque se aprende dos datos que existen en Internet, os datos que existen en Internet son sesgados totalmente en todas estas cuestións, xénero, cultura, bueno, acentos, idiomas, etc. Pois, por suposto, estas inteligencias non só replican eses sesgos, senón que os amplifican, vale? Amplifican. Polo tanto, sí que os desenvolvedores que están detrás teñen que poñerlle solucións a estes sesgos. Es decir, sabendo que os teus datos están sesgados, pois entón teñen que facer, pois, bueno, desenvolvementos específicos para corrixilo. Pero claro, isto só se fai unha vez que eres consciente destes sesgos, non? Eu sempre poño tamén o exemplo das persoas con diversidade funcional, con discapacidades, non? É moi importante tamén coñecer a súa perspectiva, a súa visión do mundo, porque moitísimos destes sistemas ou de desenvolvementos tecnolóxicos que están ao redor noso non incorporan esa perspectiva. Entón, tamén temos que incorporar esa perspectiva. O mellor non hai que incorporarla directamente como desenvolvedor, pero sí no grupo de desenvolvemento, do grupo que é dicir, hai que ter en conta todas estas cuestións. Entón, é verdade que agora estamos nunha situación en que é máis palpable porque as inteligencias artificiais que se están a desenvolver agora
están baseadas no aprendizaje automático que usa conxuntos de datos masivos xa existentes. Estes conxuntos de datos masivos existentes non podemos dubidar que teñen sesgos. Pasou o mesmo a Amazon. A Amazon creou un sistema que en función dunha solicitude de emprego pois valoraba se debería ser aceptado ou non en función do seu currículo e como se entrenou, como se adestrou este sistema con currículos do pasado. Bueno, no pasado había seleccionado moi poucas mulleres para os postos de traballo, entón, sistemáticamente, este sistema non contrataba mulleres. Claro, ti non podes, se tivestes un erro no pasado, xa porque non había bueno, pois candidatas porque non se presentaban ou o que sexa, pero un erro do pasado non pode condicionar o futuro. Entón, hai cuestións que teñes que ter en conta cando deseñes estes programas para que non repliquen os sexos. Pois, por exemplo, algo tan fácil como é no sistema non teñas en conta o sexo. É dicir, ti bueno, persona de recursos humanos, non? Que tens que contratar a alguén, o sexo non debería influir. Non debería influir se é home ou muller para darlle o posto de traballo. Pois estes sistemas tamén teñen que facer isto, non simplemente coller todos os datos, todas as variables, unha delas é o sexo, e aprender en base a datos sesgados do pasado como actuar o futuro. Bueno, pois a mellor hai que cosas tan básicas como determinar que variables poden ou non poden formar parte da toma de decisión. Ti non podes discriminar ou non en función do sexo. Bueno, pois elimina o sexo, é dicir, non debería decidir en principio nin para beneficiar nin para discriminar, non? Pois unha vez que quitaron, simplemente con quitar a variable sexo, pois xa se corrixiu o problema. Non pasaba nada porque anteriormente non se contratasen mulleres, se a seguinte en contratar a mellor é unha muller, pois debes contratala. Pois entón, simplemente quitando ese, pois xa se corrixiu o fallo, non? Pero é verdade que temos ese problema actualmente. Partimos de conxuntos de datos da historia sesgada, xa sexa a propósito ou simplemente, bueno, por inercia, entre comillas, pois partimos dunha historia sesgada que favoreceu ou discriminou a diferentes conxuntos de poboacións, non son mulleres, senón por orixe, etc. E agora non podemos replicar os mesmos erros. Hai que centrar as toma de decisión nos datos que realmente importan. Pois no currículum, pois a calidade da educación que teñas, dos desenvolvementos, dos traballos previos, etc. Pero non nin do sexo, nin do xénero, nin da orixe, nin da cultura que teñas. Non? De outros datos que sí deberían formar parte da toma de decisión. E como digo, nestes sistemas tipo ChatGPT, pois sí, haberá que incorporar mecanismos que aumenten a diversidade. É dicir, como un doble check. Se ti proporcionas un texto, ese texto comprobas que non contén a diversidade suficiente, pois deberás incorporar unha nova solución que sí que incorpore esa diversidade. Pero eso non é novo, porque, por exemplo, na búsqueda de produtos, cando ti entras nunha páxina web, nun buscador web ou incluso nunha tenda online, xa teñen métodos para incorporar diversidade en este caso de produtos. Pois, por exemplo, se ti buscas nun comercio electrónico sobre unha banda, que un disco de música que che gusta, escribes o nome do grupo musical ou da banda musical ou que sexa, apareceche pois moitos discos do grupo que te interesa, pero tamén outros diferentes. Por qué? Porque así tamén descubres cousas novas. Isto leva facéndose moitísimos anos. Pois tamén este tipo de estrategias para incorporar diversidade nas solucións, pois son tamén cousas que hai que incorporar nestes sistemas de inteligencia artificial, pero dende logo incorporando xente xa no equipo de desenvolvemento que teña esas sensibilidades diferentes, xa non van a sair ao mercado directamente con eses erros tan grandes que existen. É dicir, saiu unha vez ao mercado un sistema de recoñecemento de voz que directamente non recoñecía as mulleres. Está claro que no equipo de desenvolvemento que fixo ese produto non había unha soa muller, porque eu son unha muller que estou probando o meu desenvolvemento, o meu produto, e non me recoñece a miña voz, pois directamente non sai ao mercado. Entón, bueno, como digo, incorporar a xente con diferentes perspectivas o equipo de desenvolvemento vai mellorar moitísimo a
a calidade dos produtos finais. Moi ben, Susana, efectivamente hai que ter un pouco de esperanza, non, neste futuro que nos ven e nada, que hai iniciativas moi boas para suplir eses conflictos e aquí en Galicia, como comentabas, temos bastantes proxectos que estamos tentando traballar estes dilemas, non, que ao final aínda que a xente non o crea, afectannos a todos de algún, de algún xeito ou outro. Así que nada, Susana, imos a dar por rematado o webinar. Queremos agradecer ao CPIG por participar nesta iniciativa, non? Por pornos de man contigo para invitarte a participar co Gallastec nestes faladoiros para celebrar o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia e, bueno, ao CITIC como a túa casa, non? Na que eres investigadora. Así que, Susana, moitísimas grazas por abrirnos as portas así un pouquiño o teu perfil e a túa traxectoria e nada, un placer e moitas grazas por colaborar co Gallastec. Moitas grazas, Susana. O placer foi meu. Moitas grazas a vos, un saúdo.